O Paseo dos Amieiros de Barbadás acolleu hoxe unha exhibición dos servizos de emerxencia no que participaron case 1000 escolares e usuarios do Centro Ocupacional As Burgas. Que perdan o medo dos uniformes, non? Porque a veces desde pequenos lle metemos un pouco de respeto de uniforme verde, uniforme azul, que non sei, desde pequenos incluso como que teñen medo, entón non, que sepan que están para axudar nun momento puntual, nun momento que o necesiten, que sepan que se lle poden acercar a eles e dicirlle perdínme, necesítote, non? Un poquinho para eso. Durante toda a xornada os nenos e nenas tiveron ocasión de coñecer de preto o traballo dos profesionais que velan pola seguridade da cidadanía e incluso de coñecer algúns dos medios que empregan, como detectores de explosivos ou os equipamentos para manipular materiais radiactivos. Os bombeiros despregaron a grúa máis grande da provincia para simular un rescate no piso máis alto dun dos edificios deste entorno da Valenzá, no que durante toda a mañá resoaron as sereas. Entonces aquí traemos una serie de especialidades que tenemos aquí en la Guardia Civil para que los niños y las niñas las vean y nos conozcan. Después también queremos aprovechar para acercarnos a ellos con la interacción tanto con los medios materiales como con el personal que está en los stands de cada especialidad. Y en resumidas cuentas, pues mira, tenemos el servicio de montaña, tenemos servicio de drones, equipo Pegaso que se le llama, unidades de seguridad ciudadana, unidades de Seprona, unidades de tráfico, unidad Tevil, que es la de búsqueda y localización de artefactos, y después tenemos la USECI, que es la unidad de seguridad ciudadana. Estábamos vendo os bombeiros como apagaban o fogo que estaba aí arriba. Os policías que pois arrestaban a un señor por un simulacro. Ya lo sabíamos. Lo que me impresionó fue la escalera que subía hasta el último piso del edificio. Gustoume moito o simulacro do policía. Tamén houbo tempo para homenaxear a José Nicanor e Antonio Rodríguez, dous bombeiros recén xubilados. Son persoas que se dedicaron ao que é servir á sociedade, acudir a momentos de risco que outras persoas non seríamos capaces de atender. Por lo tanto, despois de tantos anos, eles son merecentes dun recoñecemento especial e que mellor que este evento aquí en Barbadás. Bueno, primeiro unha sorpresa, segundo unha emoción porque son colectivos os que están aí cos que teño estado colaborando, incluso en charlas, en formación, xente de protección civil que leva moitos anos, xente de perímetro rural que traballan a pleno calor do día durante horas en incendios forestais, forzas e corpos de seguridade cas que colaboramos nas intervencións e entón pois se me fai fuerte porque lóxicamente te toca fibra sensible. Unha sorpresa casi con unha encerrona porque eu xubileime este venres pasado e, bueno, falou o xefe do servicio conmigo para ver se quería colaborar hoxe nun evento como este, dixenlle que sí, pero non me esperaba nada desto.